Bueno, espero que vos gustara a película. Bueno, a película saleu como dixo antes Miguel Anxo, dunha curta do 2002. E isto a mí me gusta moito porque, bueno, a idea daquela curta xa era así dos dous irmãos, xa se formou aí un pouquiño todo o mundo Krevinsky, non? Os dous irmãos que vivían Cavaca e un faro, fareiro, tal. Pero bueno, claro, afrontar unha largometraxe, pois había que darlle máis empaque, non? Metímolo así en Segunda Guerra Mundial. Nos pareceu que era un ambiente chulo, non? Para meter aos Krevinsky aí. E bueno, fixemos así a película unha aposta foi producida así pola produtora de Miguel de Lira, o actor principal, que é o co-guionista comigo, a de Luis Tosar e a miña misma. E bueno, digamos que foi unha produción así como unha cooperativa artística facendo isto, non foi unha película ao urso, non? Que fai un produtor que xa fai moitas películas e tal, non? Foi unha aposta dos tres. E bueno, decidíme enfrentar tamén a moitas cousas así un pouco arriscadas, non? Para un director, como poden ser traballar con animais, a nosa vedette Mucha, traballar con nenos tamén, que a veces é complicado porque a veces non fan o que ti queres, ou, bueno, é difícil e tal, con efectos especiais como había na película tamén, explosións e cousas así. De feito, daquela Luis Tosar estaba facendo, sei que o dixo por aí, a Celda 211, e tiña 3 días para facer esta película, nada máis, o papel que fixo aquí no Submarino. E bueno, tivo esas explosións da praia, que claro, tampouco había un presuposto demasiado elevado para traer un tipo de efectos aí moi bo. E bueno, de repente, nun momento dado, escoiteino decir: eu pensei que non iba a estoupar tanto. E dixen: ai, Dios mío, igual este non acaba a película. Bueno, estuvo aí a cousa complicada. E bueno, nada, metímonos aquí ao mundo Krevas. O mundo Krevas, a palabra Krevinsky ven da palabra creva, non? Que se utiliza moito na Costa da Morte para designar os obxectos que o mar bota á terra, non? Estas cousas que o mar escupe e ao mesmo tempo tamén esculpe de alguma maneira, non? Fai aí un pouco de arte con eles. E de aí sacamos un pouco, bueno, Miguel e eu somos aficionados a andar pola costa dando voltas e a ver que aparece por aí. En tempos foron obxectos así igual máis preciados, non? Tempos de fame, cousas así, había, pois eu que sei, caía algún cargamento dun barco, hoxe en día fardos de coca ou algo así. Quero decir, son as crevas modernas, non? As valiosas, non? Daquela, alguma madeira tropical podía caer, cousas que, bueno, daban aí un alivio. Entón, empezamos facendo a historia da curtametraxe, que conta a historia de creveiros, dunha familia que se dedica a andar as crevas, e que atopan uns botes de pintura un día, ou sea, uns botes con algo blanco, que les pensa que son pintura, pintan as súas casas, pero o seu povo enchese de moscas ao día seguinte, despois de pintar toda a casa e todo o povo, e resulta que é leite condensada, non? Este é un pouco basada na tradición de naufraxos que hai na Costa da Morte, non? Isto, bueno, en teoría pasou en verdade en Arou, un pueblo aí entre Camariñas e Camelle, como cargamentos de naranxas que caeron, ou acordeos. Bueno, este, digamos que é a base que fixo que nos, a idea base que fixo que nos empezáramos a tratar esta idea dos Krevinsky, dunha xente que vive ao lado do mar e que a ver que trae hoxe o mar e como nos utilizamos. Bueno, aquí na película xa ves que ainda por riba les quedaron orfos e entonces utilizan as cousas para o que lle ven a eles á cabeza, non? Por exemplo, o acordeón ese para avivar o lume, cousas así, non? Unha peli, por outro lado, bastante fetichista nese sentido, porque ten moita ornamentación así de, bueno, de obxectos que les utilizan para cousas que non son o fin propio, non? Mismo tamén a Virxen que leva el todo o rato detrás da espalda, non? Todo isto, non? Quixémoslle poñer claro, un irmão é como máis da escultura e dese rollo, porque tamén cando son pequenos eles ven como un esculpe, mentras outro ve o amor da súa vida, a rapaciña esta e tal. E bueno, estas esculturas que vedes, como a vaca ou a Virxen que leva na espalda, son dun tipo que se chama Álvaro de la Vega, que traballa lá en Corcubión, e
E bueno, como o guión tamén o fomos facendo así según foi andando a historia, andamos buscando un faro por alá por C para ver onde ubicábamos, non? A película, toda esa parte do faro e a casa. E cando íbamos pola carretera cara ao faro, non, queda ali e tal, o faro este e tal, bueno. Entón ao lado dereito de repente vemos a vaca esta, que esta era tamaño natural, escultura, no medio dun monte sola aí, aparcada, aí estaba. E hostia, miramos ali, levantamos, estaba tapada con un plástico para a chuvia e tal, e isto aquí tal. E resulta que era do escultor este que, como non lle cabía no estudio, iba a facela ali ao medio do monte cunha motoserra, el tallaba ali no medio do monte. Entonces, bueno, eu dixenlle a Miguel, entonces isto hai que metelo no guión, claro, o irmão xa é escultor, pero fijo, vamos, cunha vaca así como a que temos, igual que a nosa. Bueno, con esto quero decir que tamén o guión se foi facendo así sobre... según iban vindo as cousas, non? Ao final non atopamos ningún faro con casa e con playa ao lado, bueno, ideal, digamos, para esta... Somos por aquí, pola zona de abaixo, aí en Cabo Home... Logo tamén a Lancamariñas íbamoslo facer e ao final fomos a miña terra arriba de todo e construímos ese faro que se ve aí na película, é construído por nós. Son 9 metros de faro que tuvemos que facer, bueno. Quer decir, todos os decorados, hai 5 decorados na película, a casa, o faro, todos son construídos por nós e son decorados, bueno, complicados para unha peli de baixo presuposto como esta, non? Aí tamén o parte artística ten bastante dentro da película, non? Quero decir, todo que é a construcción de decorados, toda esta ambientación, os pequenos trebellos que tamén os fixo Pepe Penabade, todas estas cousas danlle a película moita, a min creo que é moi importante para ela. Bueno, traballar ca vaca, pois foi máis fácil do que eu pensaba tamén, aunque traballar con animais é complicado, pero é que esta era unha crack, esta vaca era, o sea, tía, ela decíaslle, vai daqui a aquí, paraste e sigues para lá. Non lle decías a ela, claro, decías yo ao dono, pero facía todo a primeira, igual mellor que algún actor incluso, por momentos. Non, increíble. Guiábamosla con mazás, porque esta vaca pastaba nun campo que había maciñeiras, entón ela comía mazás. Entón o dono, cando viña pola mañá, viña con un cesto cheo de mazás, entón el poñíase fora de cámara e para guiala decíalle tal, ela viña hacia a mazá, así a movíamos, non? Pero bueno, un día destos tamén de rodaxe así apurado, última hora, que había que rematar e tal e cual, acabaron as mazás do tipo. Entón, hostia, pues ahora que facemos, hai que acabar a toma, tal, bueno, pues manda alguén aí ao supermercado por mazás e tal. Entón mandamos a unha rapaza de producción que fora a comprar un kilo de mazás para rematar ese día e tal. E cando chegou, bueno, pues demoslle unha mazá para probar e tal, colleu, meteu na boca e escupiu, né? Nos quedamos así. Non querías mazás do supermercado, non sabía que... hostia, increíble, pero bueno, cousas que pasan cando traballas con animais, pois eso. Bueno, sería unha catadora boa de transxénicos, ao mellor, ou sabe Dios que mazás había aí no Gadis, ou no... sabe Dios. Bueno, foi complicado facer a peli, sobre todo, bueno, a parte económica e producción, que nunca nos meteremos a eso. É complicado, pero bueno, sacámosla adiante e empezamos o periplo de festivais, e a verdad que bastante ben. Estrenámosla en Corea do Sur, chamáronos de alá, de un festival grandísimo en Corea do Sur, que é como Berlín ou Cannes aquí en Europa, festival moi grande, o segundo máis grande de Asia. E bueno, fomos para lá, Miguel e eu, sin saber, bueno, como reaccionaría un público coreano con esta película, bueno, eu que sei. Pero bueno, aceptaron increíblemente, foi un estreno increíble ali un par de salas, o doble que estas, ao mellor, ao mesmo tempo se poñía un par de salas. E logo tuve un coloquio así como teño ahora con vos, e empezaron a facer preguntas ali os coreanos, dúas salas cheas de coreanos ali, e bueno, empezaron dicindo, pero por que aí, claro, España xa se desfacía lonxe, por que aí cando morren os animais chorades e cando morren os humanos vos reídes e tal? E empezamos ben, a ver como contesto agora todo isto. Pero bueno, ao final parece ser que a tradición da laia de aquí
tampouco son tan dispares e entenderon todo bastante correcto. Logo fixemos unha paradiña aquí no Festival de Málaga, que é un festival así como moi comercial de cine bastante importante aquí en España, pero é como así de series de televisión, moito famoseo. Tamén non la colleron e tampouco sabíamos, porque, bueno, xa vedes que é unha película un pouco rara, así, moi poética, moi tal, tampouco era unha peli moi comercial, ali iban todo comedias españolas e tal. Pero, bueno, foi salindo ben a cousa, porque nos deron un par de premios, o sea que debeulles de gustar, pero... e estuvemos ali con banderas, co outro, con tal, bueno, estaba toda a florinata do cine español. E levamos a banda tamén, porque nós levamos, como dixo Miguel Anxo antes, unha banda de música para facer as presentacións por aí da película. O que fixemos foi facer un universo que chamamos, empezamos en Ortigueira, como se rodou alá no festival, tamén para darlle así promoción, porque como vai tanta xente. E entón facíamos eso, o que dixo antes, que era facer un pasarrúas por todo o pueblo ou cidade ou onde estuéramos, e despois nada, chegábamos, poñíamos na sala, chegábamos, saludábamos, facíamos o saludo crisqui, o ei, para todo o mundo, tal. Logo poñías a película e ao final caía a pantalla e nós tocábamos detrás un concerto de 1 hora e pico e tal. E isto funcionou moi ben, de feito deu-nos capacidade para facer copias para poder estrenar logo nos cines este espectáculo, que por certo, como ben dixo el antes tamén, fixose fai 2 meses en París, un teatro cheo de xente, que, bueno, nos sentimos moi ben ali. Fixemos o pasarrúas desde a Torre Eiffel, que quedaba ao lado, que o cal foi moi bonito. E bueno, despois de Málaga, pois seguimos e chamáronos de Francia, de Toulouse, ganamos ali o festival tamén, mellor película, mellor música e mellor actor. E logo nos chamaron desde México tamén, outro festival, tamén ganamos ali os mismos premios que acabo de decir. E agora en Francia, pois non damos salido dali porque lles mola mogollón, a ver se se ha estrenado unha vez nos cines, que é o que estamos esperando, porque estaría moi ben, non? Como Colofón, que tamén outro país estrene así a nivel comercial. Aquí nas taquillas foi bastante ben. E bueno, pois así de recorrido non teño moito máis que contar. Gustaríame que me fixerades algunha pregunta, se queredes, de algunha cousa, de temática da película, de historia. Bueno, xa ves que é unha película fantástica, bicheres, rozando, pero bueno, sempre dentro da realidade, que son cousas referentes que aquí en Galicia se viviron, Segunda Guerra Mundial, aunque eu non a vivín, pero sí que me documentei. E sí que houve alemanes buscando wolframio, sí que houve submarinos apostados nas costas tamén, e houve unha guerra aí importante, porque, bueno, que é unha zona bastante estratégica de paso para todos lados, non? E bueno, sempre o levamos así ao extremo, non? A caricatura, non? O americano, o típico americano super machito, os alemáns sempre ao seu. Bueno, intentamos buscar un pouco os tópicos de cada un, levándose así un pouco ao extremo, pero sempre dentro dunha realidade tamén, non? E bueno, gustaríame que me fixeras unha pregunta, se queredes. O que pasa é que, bueno, para pasar o micro vai ser fastidiado, a ver se a viva voz damos